Decidimos celebrar a Semana da Ciencia basándonos nas leguminosas porque o ano pasado foi o ano que se dedicaron a elas para resaltar todos os beneficios que trae e para chegar un pouco aos alumnos o que é leguminosas, que papel xogan na bioloxía. Teñen gran cantidad de proteínas que o terreno, especialmente cando se consumen combinadas con outros alimentos. Son ricas en hidratos de carbono, con greixos de absorción lenta que escasean en gran medida na dieta actual. Axudan no control da glucosa e o colesterol no sangue. Son unha excelente fonte de fibra, que tamén falta na dieta. Outra característica dos legumes é que son alimentos proteicos moi baratos, comparado coa carne ou co pescado, e realizan máis ou menos a mesma función. Os legumes consideranse un poderoso superalimento, xa que non teñen colesterol, teñen alto contido en ferro e zinc. Cultivar legumes en sistemas de cultivos múltiples enriquece a biodiversidade, asegura a resistencia ao cambio climático e mellora os servicios ecosistémicos. Entón, en conclusión, podemos dicir que os legumes xogan un papel fundamental dentro dun ecosistema. Os legumes consideranse un aliado inesperado fronte ao cambio climático.